Grande, Carallo, que máis É unha xente estes. montaña de ruído aplanada. No, mira, dices que manos frías, amores todos os días. Fai un Estás canal. enamorado, non? Bueno, mire, se me deixa un huequillo por aí, é que necesitaba subir, ó. Bueno, mirade, non me vai a cair, Vale, vale. Toni, aí agárdame sempre. Mirade, vamos a facer unha... Non é un parón, non é un parón. É unha canción... Unha canción, recordar unha canción moi bonita española, solo para que todos vostedes de alguna maneira se volvan a enamorar outra vez. Por que digo isto? Mirade, isto é moi importante, Peñeira Seca, escoiten isto que vai soar ahora mismo. Mira, escoiten. Por se alguén non sabe, non é o himno da Champions,